de cuarto B do Club de Lectura Orao. Hoxe vou vos presentar e toda esa mierda do autor Escándar Alguet. Bueno, Escándar é un autor español que naceu en Palencia no 84. A temática do libro pois fala do seu frenético amor que transcurre en Madrid cando el pois vese que se enamorou de alguén que non deixa moi claro quen é. Supoño que para el foi e será unha persoa moi especial que da cal escribiolle outros dous libros máis. Narra o tempo, conta a súa historia de amor máis ou menos en Madrid ao largo dos anos cando el mantén unha relación con alguén que non está ben especificado quen é, pero deixou-no bastante tocado e bueno, quitou uns 4 libros, un deles non é sobre o amor, pero 3 deles sí, usa un lenguaxe moi coloquial, moi directo, sencillo. Escándar pois vese que sinte o amor dunha maneira moi pura, moi arrautada, por iso me sentín tan identificada con este libro. A parte de que é unha persoa que escribe moi natural, moi directa, moi concisa, é increíble. Enténdese perfectamente. É unha persoa como se che estivera falando de ti a ti. Recomendo moito porque foi un dos mellores libros que li na miña vida. Por iso é o libro que quixen presentar hoxe. Bueno, eso. Espero que volver a falarvos pronto e que vos gustara a miña recomendación e que lle botedes polo menos unha ollada ao libro que decidín. Hasta pronto.